Siento sempre unha gran emoción vida este acto entrañable que organiza el Correo Gallego. Levamos 32 edicións, máis ou menos, xa non me acordo de cantas, celebrando este acto. Sempre me parece un momento extraordinario. E máis aínda, cando por fin empezamos a ver a salida do túnel despois deste período tan longo e tan negro en tantas cousas. Bueno, eu deste ano o que vou a destacar de todos eles é a solidaridade. Sobre todo, quero facer con relación ao grupo de traballadoras e traballadores del Correo Gallego. Me parece que unha etapa tan difícil der un exemplo extraordinario de dignidade, de profesionalidade, de resistencia. Sí, bueno, o vai a ser. Eu creo que se está recuperando todos os datos desde o punto de vista do turismo, da peregrinación. É certo que non podemos cantar aínda a vitoria porque vemos o que nos está vindo desde o leste de Europa e desde o norte de Europa. Os datos están empeorando, pero eu creo que temos algo importante, que é un 90% de población vacinada, que vai a ser unha protección moi importante. Por lo tanto, espero que esta nova etapa da pandemia superemos con moitas menos dificultades que as anteriores, tal como pronostican algúns expertos, en primavera definitivamente o virus é historia en España.